Moi boas, María. Ola, Marina. Un clásico da banda deseñada en galego, creo que o coñecemos todos, pero ti dirás. Pois si, sí. A ver, as aventuras de Tintín, que este é o caso, hoxe traemos hoxe tivo a lúa, as aventuras de Tintín foron traducidas ao galego, creo lembrar a década, non sei, non estou moi segura, si entre a década dos 80 ou dos 90. Son edicións que a día de hoxe están esgotadísimas, hai algún título que sei que está moi buscado, moi valorado, pero bueno, levamos moitos anos sin telos en galego, non? Pois agora temos este Obxectivo a Lúa, que ven traducido por Enrique Ebreixo Arguindei. A ver, un clásico, Tintín ten moitos seguidores, non? Esta historia é unha das historias de Obxectivo a Lúa máis coñecidas, eu creo que de Tintín. Creo que para as novas xeracións está moi ben. Creo que as traducións ao galego de todas estas... Vai haber máis, xa pon aquí, fala de Camiñantes na Lúa, a Illa Negra... É dicir, podemos facer a colección de Tintín dun clásico, e para as novas xeracións está moi ben, que para ler as historietas deste personaxe, e ademais, bueno, a edición é unha edición das de sempre. Sí, sí. E recomendámolo para todos os amantes do cómic, como non para as xeracións maiores e para as novas xeracións. Tintín, o galego, e nos vamos á lúa.